temos con nós a Xosé Antón Pérez Lema. Ele é abogado e natural da Coruña, é abogado, é político, é columnista, é docente tamén, foi xefe do gabinete da Consellería de Presidencia da Xunta entre os anos 1987 e 1989, foi secretario xeral de Relacións Institucionais da Xunta de Galiza co bipartito entre o 2007 e o 2009 e, como digo, colabora como columnista con opinións e comentarios sociais e políticos na Radio Galega, no Nos Diario, en fin, unha serie de medios de comunicación galego. El vai nos falar, a súa charla céntrase na litigación estratégica pola lingua, desafíos e oportunidades. Ben, sen máis, doulle paso. Pois moitísimas gracias, Elsa, moitísimas gracias a Mesa para a Normalización Lingüística e a Deputación por esta acollida, por estas jornadas que eu creo que son tan interesantes, son absolutamente estratégicas, porque ademais están moi ben escollidas, Elsa, porque este ano 2024 acaba con moitas novidades e creo que por unha vez non son demasiado malas, non? Logo xa iremos debullando, estou falando evidentemente da cuestión lingüística, non? Permitidme, Marcos, Elsa, unha pequena corrección. En vez de desafíos falo de retos, non? É dicir, litigación estratégica para a lingua, retos, oportunidades. Creo que a organización está en disposición de enviarvos a todos, non sei se por correo electrónico ou en papel, está. Vamos a entregar un pouco esta intervención que lóxicamente logo intentarei saírme un pouquiño do marco, do frame, porque sempre é interesante, sobre todo o diálogo e despois poder achegar algunhas, porque a cuestión da litigación estratégica moitas veces a anécdota, non, que no papel non queda tan, pero a ver, a anécdota forense, non, que podemos contar os abogados, pois ás veces son cuestións interesantes no debate ou falando, e en papel non queda tan sistemático, non? Eu creo que a linguaxe escrita, a linguaxe oral teñen os seus códigos, non? E non está de máis que intentemos asustarnos a estes códigos, sempre dentro do que é a liberdade de discurso, a liberdade de opinión e a liberdade de debate. Litigación estratégica, este é un concepto que realmente puxo de moda en grande medida, como casi tantas cousas, os anglosaxóns, é un concepto de Amnesty International, como sabedes, a litigación estratégica en materia de dereitos. Eles sempre falan de dous casos moi importantes. Tampouco teñen moitos máis, é dicir, sendo unha organización potentísima, a litigación estratégica teñen feito algunhas cousas importantes e sobre todo en sitios onde é máis doado facelos, como sabedes no sistema anglosaxón, non hai tantas, sí que hai, pero non hai unha cuestión moita importancia ao precedente judicial, hai unha certa creación judicial do dereito, e por tanto, digamos que a litigación estratégica ten un sentido ou unha posibilidade máis ampla. Que litigación estratégica? Pois é aquela que ten, aparte como todos os litixios, teñen efectos entre as partes, entre os interesados, produce ao final o efecto dun determinado beneficio ou dun determinado presuízo, do recoñecemento dun dereito, dunha situación xurídica individualizada, dunha indemnización, etc. Aparte deses efectos, na litigación estratégica obtemos un efecto, ou tentamos obter un efecto exterior. Que tipo de efecto exterior? Pois condicionar, modificar, modular quer a legislación, quer a jurisprudencia, quer a doutrina, o que chamamos doutrina, chamamos os xuristas, o que escriben os que saben, os que lemos e tal, os que escriben os autores, e tamén a praxe política, as políticas, o desenvolvemento das políticas. Claro, todo caso, todo litixio ten unha estrategia, mal abogado é o que non plantexa unha estrategia, pero non se pode confundir a estrategia do litixio da cual litigación estratégica. Xa vos digo, importante, a Amnistía Internacional, eu creo que, donde sí que eu creo que foi moi interesante, foi como pudo indirectamente levar a CIA a xuízo perante o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, pola situación daquelas
daquelas detencións de cidadáns en Romania e en Lituania, se vos, bueno, algúns non vos acordaredes porque erades moi novos, non? Pero algúns nos acordamos no ano 2001, despois do 11 de setembro, non? Pois hubo unha auténtica reacción de acordo coa Patriot Act, non, americana, que adoptou o Congreso adotaron a proposta do presidente George Bush naquele momento, pois adotouse unha legislación tremendamente restrictiva, abriuse Guantánamo e entón estas persoas, foi increíble, é dicir, a CIA interveu en territorios onde non tiña xurisdicción, detendo teóricamente inimigos, non? A Patriot Act definía inimigos, non, dos Estados Unidos, e foron extraídos e levados a Guantánamo, algúns deles, pero aquí o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos dixo que claramente a CIA carecía de todo tipo de xurisdicción e que isto era unha vulneración. O Tribunal Europeo de Dereitos Humanos basicamente aplica a Convención Europea de Dereitos Fundamentais do ano 1949, entón isto claramente era unha convención dos dereitos e liberdades recoñecidos para todos os cidadáns europeos e para todas as persoas que estean sendo residentes ou mesmo transeúntes de calquera dos 47 estados signatarios da Convención Europea de Dereitos Fundamentais. Bueno, pois eso se determinou neste exemplo de litigación estratégica pois unha definición clara, non? Unha definición clara de que da invasión ou da emisión en materia de dereitos fundamentais. Outro que é interesante é o que, non sei se, vamos, é unha cuestión que non todo o mundo coñece, así como o Reino Unido, Irlanda do Norte integrase no Reino Unido, históricamente o dereito ao aborto non estaba casi recoñecido en Irlanda do Norte porque continuaba a legislación, non, que no seu momento, é dicir, como xa no ano, concretamente cando foi no ano 1922 se recoñeceu o Estado Libre de Irlanda, os condados de Irlanda do Norte realmente quedaron sometidos ao dereito que había preexistente e estas cuestións eran susceptibles de legislación por parte dunha Cámara Autonómica. O certo é que nin a maioría católica nin a minoría protestante lles interesou en ningún momento ampliar os dereitos das mulleres respecto a esta cuestión e a Amnistía Internacional plantexou isto no Tribunal Supremo do Reino Unido que tamén lle deu a razón no sentido de que a mera condición de cidadán do Reino Unido determinaba a existencia, non, das mesmas liberdades como mínimo, non, das recoñecidas en Inglaterra e Gales. Ben, se vos parece, imos falar un pouquiño antes da cuestión das oportunidades e retos da litigación estratégica dos alicerces normativos, repasando un pouquiño onde nos movemos a nivel xurídico. Eu creo que isto xa o teñen expresado moi claramente tanto Elsa e Marcos no libro de Liberdade para o Galego, no? Xurdimos, a Constitución Española do 78 xurde dun principio de minorización e subordinación non só do galego, sino do galego, do euskera e catalán, porque mira, o artigo 3 da Constitución nos dá 3 notas. Castelán, lingua española oficial do Estado, deber de coñecelo, dereito a usalo. As demais linguas poderán ser oficiais consonte co que diga cada estatuto de autonomía. Ollo, que, por exemplo, por que Asturias ou Aragón non teñen recoñecido cada as súas linguas, non? Asturias que moitas veces, bueno, pois parece que hai algúns asturianos, seguro que aquí hai algunhas persoas asturianas ou algunhas institucións asturianas moi pendentes de que non se fale galego en Asturias, pero besos non tan pendentes de conseguir a oficialización da súa lingua. Bueno, pois nin o estatuto asturiano, nin o estatuto aragonés recoñeceron e, como sabedes, a lei orgánica de reintegración e melloramento do Foro Navarro, porque non é un estatuto, sino que é unha comunidade foral, tamén estableceu un réxime de cooficialidade, digamos, tamén máis limitado, non? Máis limitado, pero é evidente que polo que sabemos en Galicia, Euskadi e Cataluña se recoñeceu esa cooficialidade, esa oficialidade. A mí non me gusta falar de cooficialidade, gustame falar de linguas oficiais, non? Son linguas oficiais no territorio autonómico. Que ocorre? Que esa lingua oficial no territorio autonómico non vai ser lingua oficial do Estado, cousa que en Suiza e en Bélxica non ocorre. En Suiza, as 4 linguas, incluso o romanche, o retorromano, que falan, non sei se falan 45.000 ou 50.000 persoas,
no Cantón dos Grisóns, bueno, pois esa é tan lingua oficial. Sí que é verdade que o mellor non accede á escrita federal suiza igual que acceden alemán, francés e italiano, non? E Bélxica exactamente igual, mesmo o alemán no ten Malmedy, que é unha lingua recoñecida nunha comarca pequena, é lingua oficial do Estado belga. En Flandes non é oficial, ou polo menos non é unha lingua oficial normal o francés, e en Valonia o mesmo pasa co flamengo, só a rexión de Bruselas ten un réxime de cooficialidade, non? Entón, temos ese segundo nivel de protección, claramente estamos eivados. O terceiro nivel de protección é esa protección cultural xenérica, non? O que lle chamo de folclórica. Las demás modalidades de lingüística serán obxecto de protección, non? Di a Constitución, pois casi como algo máis folclórico que como algo efectivo, aínda que sí que últimamente, sí que afortunadamente pola Carta Europea a Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, esta expresión constitucional vai ter un sentido máis potente, non? E este debate está en Extremadura, non só co galego, sino co chamado extremeño, o castúo, non? Se chama de castúo. A cuestión está moi quente en Asturias, onde estivo a piques de poder ir a un procedimento de reforma estatutaria que realmente lle faltou un deputado, non? Ben, entón partimos desta situación de desigualdade. Os estatutos, o galego, catalán e o vasco, tentaron correxila dunha maneira importante. No estatuto galego, no primeiro texto, no estatuto dos 16, no primeiro rascuño, se plantexaba o deber de coñecemento, que logo decaeu, non? Porque prácticamente quedou máis ou menos pactado que eso iría na legislación de desenvolvemento estatutario, non? Eu creo que foi un erro, aínda que ao final, tanto me dá que me dá lo mismo, a jurisprudencia constitucional non dependía de que o deber de coñecemento do galego estivese en sede estatutaria ou en sede de lei de desenvolvemento estatutario. Ao final, o artigo 3 establecía con carácter imperativo que a prohibición de que calquera outra lingua pudera ser obxecto dun deber xeral de coñecemento, o que determina precisamente que haxa tantísimos territorios no Estado español monolingües, que esa praxe monolingüe se vaya entrando na sociedade e que incluso un ente como Televisión Española ao longo de 30 ou de 40 anos non cumplira un dos fundamentos do seu estatuto, que é o mutuo coñecemento entre as culturas, entre as linguas do Estado español. Isto foi vetado, pero non foi un veto espontáneo do sector privado ou dos medios de comunicación. Isto foi un veto do sector público desde as forzas políticas estatais, non? Ben, entón, e agora isto é importante porque, aínda que hai esta corrección, aínda que logo o Tribunal Constitucional vai declarar inconstitucional os 3 deberes de coñecemento no ano 86 nas 3 linguas, e aínda que ocorre isto, ou a partir de que ocorre isto, sí que o Tribunal Constitucional hasta o ano 94, e agora afortunadamente parece que volve a reasir, hasta o ano 94 o Tribunal Constitucional ten unha liña que é unha liña que recoñece que o proceso de normalización lingüística é un proceso que o que busca é establecer unha situación de equilibrio entre unha situación que viña eivada, desequilibrada de orixe, e que a inmersión lingüística, as obrigas, digamos, excepcionais, poñer o galego, o catalán ou o euskera como centro de gravidade dun sistema de bilingüismo oficial ou de cooficialidade no sentido de dúas linguas oficiais, pois eso considera o Tribunal Constitucional hasta 1994 que eso é correcto, e incluso por eso pódese establecer méritos preferentes ou mesmo obrigatoriedade nos perfis lingüísticos de acceso á función pública aos empregos públicos, sempre que esteamos nese proceso indeterminado que acabará un día que é difícil que chegue, mesmo para o catalán, que é o que en mellor situación está, que o día da igualdade relativa
nunha sociedade entre o castelán e o catalán, o euskera ou o galego. Ben, entón hasta aquí esta liña era unha liña correcta, unha liña que os cataláns aproveitaron moito, por exemplo, en legislación de consumo, que a diferencia coa nosa legislación xa vos anticipo, xa me estou adiantando, a diferencia é que eles teñen un réxime sancionador e nos non. É que se non hai réxime sancionador non hai, é dicir, donde non hai coerción non hai lei, hai recomendacións, hai moral, hai boas prácticas, non? Hai boas prácticas, non? Son máis imperativas as boas prácticas para a banca, non? Que o réxime da lei de protección xeral das persoas consumidoras usuarias, a lei 2/2012 de Galicia. Ben, entón, temos unha lei de normalización lingüística, temos uns estatutos que equilibra, que lle dá un pouco de fondura a esta oficialidade, temos esta jurisprudencia constitucional bastante favorable, pero temos dous factores en Galicia moi negativos, que prácticamente, desde que se aproba a lei de normalización lingüística, agás o caso da Lei 5/88 de uso do galego das entidades locais, promovida por Camilo Nogueira no Parlamento de Galicia, que establece un carácter xeral, non? Do galego como lingua de todas as entidades locais, concellos e deputacións, non? Aí hai que recoñecer que había un precedente, que había unha asinatura dun convenio de 200 alcaldes, moitos deles de Alianza Popular na altura, pola normalización lingüística, no ano 1984, non? E, bueno, esta lei, como sabedes, foi incorporada á actual lei de administración local de Galicia, a lei do 97. Pero quitando este caso, en Galicia todo, e isto conta moi ben Pilar García Negro, en Galicia pues, nos movimos na recomendación, é dicir, en grandes proclamas, probablemente porque o AP primeiro e o PP despois eran conscientes de que tiña un sector que estaba así moi a favor da normalización lingüística, pero tiña outro sector que non estaba tan a favor dela, e ademais que isto lles creaba tensión no ámbito estatal, como xa pasou despois con Aznar, non? Entón, esta a diferencia fundamental entre o modelo catalán ou vasco, non, donde claramente se aproveita unha inversión lingüística porque a permite a sentencia 337/94, perdón, sí, 94 do Tribunal Constitucional, como antes vos dixen, non? Porque se permite claramente e por tanto, nós non temos nin inversión lingüística nin temos unha legislación de consumo con un réxime sancionador potente. Por tanto, e isto é culpa de todos os gobernos, de todas as maiorías. Eu creo que, non porque estuvera nese goberno, no? Pero creo que é xusto que o goberno de coalición Vereda-PSDG, tan criticado, e non só desde o que era a oposición no seu momento, sen día leva moitos anos o goberno, pero creo que é xusto recoñecer que o decreto 24/2007, que por lo menos garantía un mínimo de 50% do galego no ensino, e varias outras medidas, pois realmente foi o único momento, non? Cando tamén, igual, cando o tripartito, precisamente, que foi cando se acolleu esa proposición de Camilo Nogueira, non? No ano 88, é dicir, non todos os políticos, non todas as políticas son iguais, non? Pero isto é o que marcou a liña de diferencia clarísima, non? Entre Galicia, Euskadi e Cataluña. Pero a nivel de Estado hai o que eu lle chamo mainstream, non? O de Madrid, que antes falaba da televisión española. Eu non sei se vos acordades, os que tendes máis anos, cando estaban as primeiras televisións privadas, non? As autonomías non existían. O sea, collede a programación da Antena 3 de Telecinco, é dicir, a definición é dicir, parece que che proxectan de que a cuestión autonómica pois non existe, incluso ás veces se agachan en determinada prensa que un país ou un territorio teña un conselleiro ou conselleira. Sanidade parece que está facendo, que esas cousas está facendo o ministro de turno tal. Agora isto é un pouco máis complicado, non? Pero e logo hai ese pensamento de que o Estado español é un Estado monolingüe e que é un Estado cunha lingua e que bueno, unha lingua non, e que logo hai unha serie de xente en Cataluña e en Galicia que para amolar usamos o galego, non? Hai unha enquisa, esta anécdota contou un día Artur Mas nunha visita a Galicia, e decía que na Comunidade de Madrid fixeran na altura de 2005, bueno, estaba casi Aznar, estaba saindo Aznar, pero a cousa non estaba tan quente como agora, bueno, xa empezaba a estar, non? E os 60 e tantos % dos enquisados de Madrid decían que os cataláns falaban catalán por amolar.
E esta é a idea que hai, non? E incluso a cuestión da lingua propia é un concepto que está asumido, que está no cerne precisamente do que eu falo, de por o galego, o catalán, o euskera, non? No centro dese réxime de bilingüismo, non? E lingua propia, sin embargo, isto é a ofensiva de hablamos español, e que non existen dereitos das linguas. Certo, os dereitos son das persoas, pero ollo, a Carta Europea de Dereitos, a Carta Europea de Linguas Minoritarias e a propia Carta Europea de Dereitos Fundamentais, cando fala do grupo, o propio artigo 9.2 da Constitución, é dicir, os poderes públicos teñen que remover as condicións que impiden a igualdade entre as linguas oficiais non castelá e as demais. Entón, este ataque contra a lingua propia é precisamente para o primeiro ataque. Desde logo, todo este mainstream que digo que está moi baseado en medios de comunicación, na industria editorial que lle gustaría prescindir de moitísimas edicións de libros, na industria editorial falo evidentemente dos centros de ensino, pero todo isto últimamente a partir dos gobernos de Aznar, non? Pero e tamén estuvo de alguma maneira presente no felipismo, nos gobernos de Felipe González, pois parece que eso, que o Estado español é un Estado monolingüe e que todas as normativas de protección o que queren crear son estructuras ou esferas que nos benefician aos residentes en Galicia, en Euskadi e Cataluña, para que hai de lo mío, para obter unha finalidade, por exemplo, os nosos escritores non é que teñan que soportar os nosos músicos a desigualdade de producir e de crear en galego, sino que ahora parece ser, según estas teorías, pois están beneficiados e, bueno, resulta que hai os gobernos periféricos o que crean son estruturas estruturas absolutamente falsas e artificiais para beneficiar determinados sectores sociais. Bueno, isto é o mainstream, entón non todo é na mala situación que ten a normativa en Galicia, non é só a dimisión das maiorías e dos gobernos, sino este mainstream que ven de Madrid, e que ten bastante forza. Por exemplo, aquí en Galicia é moi raro atopar xente tan tarada que diga que o galego non vale para nada, é raro, é dicir, hai xente, pero é raro. En Madrid é mainstream, é dicir, por eso digo eu que hai que ter moito cuidado co extremismo supremacista de hablamos español. Non fales, a mí moita xente, a miña propia parella, oye, non fales dos hablamos español, que hai que falar hablamos español, hai que falar de fascismo, hai que falar de supremacismo, porque evidentemente nos 4 camiños da Coruña ou no Paseo de Gracia de Barcelona e moito máis, non digamos, pois en Rianxo ou en Olot ou en Oñati, pois a xente non pensa así, pero que en Madrid los cayetanos pensan todos así, e son xente que ten unha grandísima capacidade económica e social de influencia e de marcar a senda, non? Ben, entón, a partir de aquí a cuestión é que isto o que supón, tendes máis ou menos unha explicación máis organizada no relatorio. Por suposto, aquí está tamén unha cuestión que son máis perigosos aínda que os políticos españois, son moito máis perigosos aínda os altos funcionarios. E eu, na miña experiencia como secretario xeral, eu cos políticos tiñamos unha certa linguaxe, pero cando había aqueles subdirectores ou conselleiros na comisión bilateral, non na comisión de cooperación de transferencias, que esas vamos a asinar nada máis, sino nas reunións de grupo antes, que é onde son as batallas. Eu recordo unha vez que me decían, pero secretario, ti estás falando de goberno, e digo, pero entón, que crees que fago eu aquí? Eu represento un goberno e ti representas a outro. Cada un ten as súas competencias. Bueno, a mentalidade dos altos funcionarios é tremendo, e isto é aplicable, salvo excepcións moi honrosas, aos corpos fundamentais, inspectores de Facenda, abogados do Estado, ollo, habilitados estatais, ollo cos secretarios interventores, que dependen do goberno central e dos gobernos autonómicos para poñer
para establecer os seus criterios, non? E que normalmente están sempre moito máis distanciados, non? Nese sentido dos concellos. Entón, bueno, pois isto supón, insisto, non? Isto supón, ou isto supuso en Galicia a altura actual, ou máis ou menos a altura actual, que ese impulso da Lei de Normalización Lingüística, do Estatuto de Autonomía, da Lei do Uso do Galego nas entidades locais, estivera ou estea moi atenuado tanto por esta forza relativa do mainstream estatal, por esta uninacionalidade do Estado que se quere impoñer, como tamén ao mesmo tempo pola dimisión dos gobernos e das maiorías parlamentarias. Vamos coas oportunidades de litigación. Para irmos a oportunidades de litigación, eu quería desenvolver basicamente as oportunidades de litigación estratégica a partir de tres elementos fundamentais de tipo normativo que de alguna maneira están de actualidade este outono do ano 2024. Decía que hai elementos que permiten albiscar pois certas melloras no horizonte. A primeira creo que é moi importante, e a verdade é que foi bastante agachada pola prensa galega. Tamén é verdade que os xuristas, eu a verdade non a tomei en serio hasta que o Tribunal Supremo inadmitiu a trámite o recurso de casación. Eu pensei que iba a caer no Tribunal Supremo, pero é a sentencia de 7 de novembro de 22 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que é firme dende abril do 24 por inadmisión a trámite do recurso. Falo da Ordenanza Municipal do Uso do Galego na Coruña, publicada no BOP o 22 de xuño do 21. Presentou Hablamos Español, ex Galicia Bilingüe, dona Gloria Lago, unha vez máis, pois desde a súa atención supremacista e extremista presentou un recurso que é o único que non estou de acordo, que non lle puseran as custas, e creo, e contéillelo a quen yo tiña que contar, non me parece, non digo, porque moitas veces a firmeza tamén se demostra con total, eso estaba tamén fora da admisión a trámite. Pero esta sentenza é moi importante porque establece a plena constitucionalidade, a plena legalidade da ordenanza de uso do galego no Concello da Coruña. É unha ordenanza que o que está bastante ben encaminhada desde o principio. Como sabedes, hai unha sentenza do 16 do Tribunal Superior, confirmada no 19 polo Tribunal Supremo, que estableceu a inconstitucionalidade parcial, por tanto, a inaplicabilidade da ordenanza de Lugo. Non? Entón, aquí que houve, evidentemente, o impulso no Concello da Coruña, bueno, pois polo pacto, hai un actor importante, é o BNG, e algún concelleiro do propio goberno socialista, non? A propia alcaldesa entra nesa liña. Eso costou traballo, sobre todo nos postos altos do Concello, pero ao final abordase unha ordenanza que está precedida dun informe de 3 profesores da Universidade da Coruña. Un deles vamos contar con él, coa súa ciencia, que é Carlos Amoedo, non? E tamén Carlos Eimerich, profesor tamén de titular de Dereito Administrativo, e Camaño, catedrático de Dereito Constitucional, exministro con Zapatero, non? Os tres asinan un informe que, digamos que pon ordenanza, máis non vamos a falar dunha ordenanza de usos lingüísticos, sino dunha ordenanza de uso do galego. E entón, esa ordenanza de uso galego ten remisións á cooficialidade do castelán para salvar os dereitos de toda a ciudadanía, de opción lingüística de cara ás administracións. Bueno, pois estivo bastante ben plantexado, pero creo que o mérito dos 3 magistrados que sin votos particulares decidiron con o relatorio de Luis Villares, non? Pois eu creo que foi moi notable, porque a liña jurisprudencial non é totalmente, teño aquí as sentencias, se alguén a quere, son 62 páginas, pero léese rápido, é dicir, léese rápido. A sentenza non é que sexa absolutamente novidosa, porque realmente parte da sentenza do Tribunal Constitucional 337 de 94, que é o centro de gravidade mentres dure o proceso de normalización da educación en Cataluña, da educación en Galicia, da normalización lingüística social, tendo en conta a obriga de cada seu goberno autonómico de desenvolver esas políticas. Ese centro de gravidade pode ser o cooficial na terminoloxía do Tribunal Constitucional, ese cooficial galego, catalán ou euskera, non? Ben, entón, que ocurre? Que nos sacan de novidoso esta sentenza? En primeiro lugar, recuperan esta sentenza
pero tiveron a gran sorte de que poucos días antes, o 29 de setembro, saíra a sentencia 117 do 22 de 29 de setembro, que declarou a constitucionalidade, entendo que era dunha norma do Código, non sei se era do Código de Consumo catalán ou dunha lei máis moderna, e estableceu a plena constitucionalidade de establecer deberes xenéricos a todas as empresas sempre que non fosen específicos de persoas concretas individuais. Falo do ámbito de consumo, non falo do ámbito da relación especial de sucesión de concesionarios contratistas, que eso xa o veremos, non? Pero entón, claro, tiveron a sorte o Tribunal Superior que tiña esta jurisprudencia ao lombo e entón dixeron moi ben, sentencias 337 do 94, 117 do 22. Desde esta perspectiva había o problema de que a sentencia do Estatuto Catalán, a malfadada sentencia de 28 de xuño de 2010 a 31 do 2010, dixera que non se podía falar de uso preferente do catalán. Pero en base a esta jurisprudencia sí que se pode falar de uso normal ou normalizado ou normalmente, os adverbios son importantes, os adxectivos e adverbios, pero ademais tamén se pode falar, según o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, de prioritario prioritariamente ou principalmente, porque no dicionario da Real Academia Española, que é por onde é a definición de preferente na sentencia 31 de 2010, resulta que, e isto é verdad que para mí foi unha novidade, e o mirei para vir aquí, preferente en castelán non é igual que prioritario, nin é igual que principal. Ben, que principal máis ou menos podemos ver un pouco que sí que hai notas. Ben, pero bueno, perfecto, isto está confirmado polo Tribunal Supremo. O Tribunal Supremo dice que o recurso de hablamos español non enche ningún dos requisitos. Sabedes que as casacións, bueno, hoxe en día en todas as ordes jurisdiccionais, non? Pero nomeadamente no contencioso administrativo pasa unha de 1000, pasa o que eles queren que pasen, e ademais resolven cunha providencia de cada vez máis. Ben, entón, moi importante, fixadevos, normal, prioritario, principal, e poñamos os adverbios, principalmente, normalmente, preferentemente non, principalmente, ben. Logo, na relación do Concello coas empresas provedoras, contratistas e concesionarias, considera legal a imposición de deberes de uso lingüístico a mesma na atención á clientela, redacción de proxectos, estudos, informes, documentación contractual. E por que se basea? Primeiro, na relación especial de suseición, que é allea ao exercicio da opción lingüística. É dicir, eu teño dereito, se son persoa física, a relacionarme, a facerlle un papeliño a man e presentar calquera cousa ali no registro. Pero se son unha empresa xa teño obriga de comunicación electrónica, e se son un empregado ou unha persoa que se presenta a un proceso de licitación para un posto no sector público, para un posto de emprego público, ou para un contrato, unha empresa que vai a un contrato, insisto, na fase previa a licitación, como na fase xa desenvolvendo funcións de concesionario, de contratista, de proveedor, etc., teño unha relación de suseición especial. Por tanto, non teño dereito á opción lingüística. Se me din que teño que usar o galego, teño que usar o galego, non? Teño que usar o galego. Por que? Isto tamén hai unha novedade normativa moi importante que tamén analizamos pouco. A Lei 9 do 17, a Lei de contratos do sector público, non por iniciativa do Parlamento, nin do 17, nin do de agora, senón, unha vez máis, polas directivas europeas, o que nos din é, mire vostede, non pode vostede poñer normas que impidan a unha empresa participar en concursos no seu ámbito xeográfico. Non pode vostede decir que isto ten que ter unha experiencia, aqueles requisitos da anterior normativa, pois de experiencia e da posibilidade de que o grande pudera prácticamente botar fora as pequenas e medianas empresas que, por unha cuestión de ecoloxía social, por unha cuestión de calidade democrática, a directiva entra aí, e dentro desa directiva tamén entran as cláusulas éticas, e dentro das cláusulas éticas entra a contratación pública lingüísticamente responsable. Isto está máis recoñecido tamén nunha sentencia. O primeiro, isto hai unha sentencia que recoñecer moi favorable, que é a 250 do Tribunal Supremo para o euskera, non? Para o euskera había unha normativa, non recordo cal, vasca, non? Que establecía eses perfis lingüísticamente responsables en cuestión de contratación pública, non? E por fin esta
estes principios europeos de cláusulas éticas, conceptos de confidencialidade, enlaza moi ben co centro de gravidade no galego que posibilita a sentencia da anterior dita respecto da norma catalá de consumo, 117 do 22. Ben, tamén o criterio de ámbito lingüístico recoñece a existencia do ámbito lingüístico galego alén de Galicia, por primeira vez. Seara é o Navia e o Berzo, non? E, bueno, o que sí que non vamos, vou rematar con este punto e logo simplemente enunciar as posibilidades das outras dúas cuestións normativas. Entendo que isto che dá unha oportunidade estratégica de modificar todas as ordenanzas municipais dos usos lingüísticos. Hai que ir a máximos, non? De despois de usar a reivindicación política e social e do continuo exercicio do dereito a ser atendido en galego en todos os ámbitos da persoa consumidora, non? Para conseguir ese réxime sancionador que viabilice a lei, a legislación galega de consumo nese marco da sentenza 117 do 22 e a incorporación, por tanto, de cláusulas de responsabilidade lingüística. E xa, se me dá tempo, no debate falaremos. Entendo que a lei orgánica 5/24 do dereito de defensa é moi importante, entra en vigor o 4 de decembro, permite usar o galego na chamada Audiencia Nacional, nas 3 horas jurisdiccionais da chamada autodenominada Audiencia Nacional, e no Tribunal Supremo cando o procedimento naceu aquí. E por primeira vez pon o principio da lei de normalización lingüística de que todos temos dereito a que se nos notifiquen as resolucións judiciais en galego, en principio incorpora a normativa procesual e orgánica da xustiza do Estado español. E aquí haberá un amplísimo abano de litigación estratégica. Vexo un gran abano de litigación estratégica, sobre todo en incidentes de notificación. Creo que hai que encher os xulgados de solicitudes de notificación de sentenzas e incluso, eu diría de sentenzas de autos de providencias, non? É dicir, para conseguir unha cuestión que logo, se me dá tempo, no coloquio quitarei, non? Que os operadores jurídicos que veñen de fora de Galicia se decaten de que non poden pedir, de que non nos poden pedir que o procedente se desenvolva en castelán. Non teñen ese dereito, teñen dereito a outra traducción. E logo, entendo que outro grande chanzo de litigación estratégica as posibilidades da Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, sobre todo, ademais, que nos dá unha temporalización para a litigación estratégica, que o que diga o Comité de Expertos, que o prazo trienal, cuatrienal, no cuatrienio, o que diga o Comité de Expertos, e aí temos unha guía para poder aplicar, non recordo se é 4 ou 5, pero o Comité de Expertos nomeado polo Comité de Ministros do Consello de Europa, o que nos diga, vámoslo a aplicar como guía de litigación estratégica. E ademais todas as posibilidades de cuestións de constitucionalidade e amparo constitucional que pode rematar no Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, non? E o mesmo respecto, quizá teña menos ámbito, pero eu non despreciaría as posibilidades das cuestións prexudiciais aplicando a Carta Europea, a Carta Europea de Dereitos Fundamentais, a Carta da Unión Europea de Dereitos Fundamentais, a Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea do ano 2000, non? Que establece como dereito o dereito de dirixirnos e ser atendidos en toda circunstancia na nosa lingua. Este é un dereito que surde da Carta Europea tamén de dereitos lingüísticos. Por tanto, en algunha ocasión estratégicamente pode ser interesante para antesar cuestións prexudiciais perante o Tribunal de Justicia Europea. Bueno, pois moitísimas gracias, entramos en coloquio. A verdade é que nunca dá tempo a nada. Obrigada, Xoán Antón. Se queredes, abrimos agora unha quenda, se vos apetece facer algunha pregunta. Escoitaseme, non? Ese non se pode quitar. Venga, quítapase. Alguna pregunta? Hola, buen día. Yo quería preguntar si a efectos de litigación estratégica sería interesante o reconocimiento do galego como persoa xurídica, porque temos un precedente aí, por exemplo, recientemente o Río Tunes, aí na Serra de Outo, foi reconocido como persoa xurídica. E dentro da miña ignorancia ao respecto,
que é o mellor. Como que non che entendí ben? O recoñecemento do galego como? O Río Tins, nas Aroutes, recientemente foi recoñecido como persoa xurídica. As consecuencias que pode ter a efecto legal. E o galego, non sei se podría ser tamén reconhecido como persoa xurídica. E cales serían os posibles efectos? Aunque eu positivo. A ver, eu creo, hai un problema na litigación no Tribunal Europeo de Dereitos Humanos que só sufriu a Real Academia Galega, se vos acordades, é que solamente poden ir ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos a persoas titulares do dereito, non? E que ocorre? Que esas persoas titulares do dereito ás veces non poden ir ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos porque se lles negou a condición de interesados no procedimento anteriormente. En principio, toda persoa, por exemplo, en ámbitos como urbanismo, medio ambiente, costas, patrimonio cultural, aí a legitimación é universal, pero a condición de interesado ten que ter noutros ámbitos unha certa conexión co feito, bueno, non como ahora o que di a Asociación Eólica de Galicia, os promotores eólicos, que din que si eres arrendatario, si vives, que tens que ser propietario, tal, no? Evidentemente, o que di a xurisprudencia é unha situación sempre de máis interés no caso ou no suposto que o mero interese público de cidadán, que é o que che motiva a acción pública. A cuestión a titularidade nese sentido, pois, por exemplo, claro, quen pode recurrir a un contencioso administrativo? Pois eu entendo que toda organización que teña como finalidade a defensa dos dereitos lingüísticos, a defensa do galego como lingua propia, ese recoñecemento, eu creo, por exemplo, a Mesa, para min está fora de toda dúbida, e creo que se tes recoñecido para usar no procedimento, falo de normativa regulamentaria. Logo temos o problema das leis. As leis temos que pedir cuestións de constitucionalidade ou cuestións de prejudicialidade, porque, e aquí ademais xa sabemos que a vez en Galicia o que interesa que cree problemas cos dereitos sempre vai por norma con rango de lei para eludir o Tribunal Superior, non? Para eludir o contencioso administrativo. Pero entón eu entendo que, por exemplo, na normativa que afecte a dereitos lingüísticos, eu creo que incluso a propia persoa afectada, pero eu entendo que as entidades poden presentar recurso, entendo que tamén os concellos, tamén as deputacións, é dicir, entendo que aí claramente existe unha legitimación abondo. O grave problema é o recurso de inconstitucionalidade, que está limitado a gobernos autonómicos, ao goberno do Estado, pero despois, claro, é moi importante porque a Real Academia Galega tiña legitimidade incluso para chegar. No Tribunal Constitucional non lle dixeron nada porque lle despacharon cunha providencia de inadmisión. Pero no caso no Tribunal Europeo de Dereitos Humanos solamente son as persoas que teñan esa titularidade de dereitos. Entón, claro, eso tamén é un problema para a propia Mesa en sede de Tribunal Europeo, e a verdade é que non teño pensado moito, non? Pero entendo que é fundamental conseguir, así como no Tribunal de Justicia da Unión Europea, as entidades de representación social teñen legitimación, no Tribunal Europeo de Dereitos Fundamentais sí que están moi pechados na cuestión de que ten que ser a persoa titular do dereito, non? E iso é complicado. O mellor agora que está empezando a haber litigación contra as sentencias do Tribunal de Justiza da Unión Europea, estáse presentando recursos ante o Tribunal Europeo. Non pola vía de recurrir ante a Unión Europea, sino pola vía de presentar unha demanda contra todos os estados, é dicir, porque teóricamente o Tribunal de Justicia da Unión Europea non podes ir a ese tribunal. Pero insisto, o grave problema para conseguir a jurisprudencia da máis limpa fonte, da fonte limpa, que o Tribunal de Estrasburgo, é ese problema, é dicir, coa Mesa ao mellor podemos chegar ao Constitucional. Eu creo que habería que intentalo, porque tamén a jurisprudencia, así como a Amnistía International conseguiu que se lle recoñecer a súa legitimación, eu entendo que este tipo de entidades deberían intentar litigación estratégica para recoñecer a súa legitimación activa
no Tribunal de Justiza da Unión Europea, perdón, no Tribunal Europeo de Direitos Humanos, pero sí que é verdade que sufrimos no caso do decreto de bilingüismo, no? o decreto de plurilingüismo da Xunta, que non se recoñeceu esa legitimación á Real Academia Galega. Alguna pregunta máis? Temos que rematar as preguntas. A miña última pregunta. Segunda, Será a penúltima, a última xa fará o día que teño que facer. fai pouco houve a Xunta de Galiza pois emitía unha nota de prensa na que dicía que vai a contratar a funcionarios interinos de fora da Galicia sin o requisito de que saiban galegos. Non sei se iso caixa dentro da norma. A ver, aí a jurisprudencia do Tribunal Constitucional, insisto, ano 94, ano 2022 agora. Centro de gravidade o impulso político que lle dá a ese proceso. Entón, isto hai que conectalo cos dereitos lingüísticos da cidadanía. A cidadanía ten dereito a ser atendida en galego por todo, por legislación galega, estatal, europea, etc. Na medida en que na litigación podamos demostrar que ese eventual, porque era contratación contratación interinos, ¿no? Interinos como funcionarios, solamente na función pública, non no emprego público será, entendo. Bueno, é unha emenda ainda, non? Creo que é unha emenda que entón, a contratación, eu entendo que eso sí que o problema é que isto pasa a lei, a norma con rango de lei. A única maneira de combatir unha norma con rango de lei é unha cuestión de constitucionalidade. Que che vai dicir o Tribunal Constitucional? Eso é potestade do Parlamento Galego definir cal é o proceso de normalización lingüística. É o Parlamento Galego quen ten que coñecer as necesidades do proceso de normalización lingüística e as necesidades dos dereitos lingüísticos. Creo que habería pouco que facer aí, non? Pero mellor tampouco estaba de máis plantexar un momento dado unha cuestión de constitucionalidade, non? Nese sentido. Pero porque é evidente que sobre todo coa historia a historia xurídica do Estado español no emprego público de interinidade é casi máis regla xeral que excepción, non? Bueno, cuestión que ten que ser correxida e queda un mes para correxir, pero por certo, non?